Onte tendo unha conversa cunha amiga, ela dixo algo así como eu creo con máis da xente, non ten claros os seus propios límites morais. E facíamos un pouco de broma de que non pasan máis cousas porque traballamos moito e non hai tempo a que pasen. Eu dicíalle que eu creo que é así. Xa a palabra moral xa está como é que xa se despreza a propia palabra. E hoxe xa me acordei pensando nisto e pensaba un contexto relativamente moderno, poñamos século XIX, nunha zona rural, como a xente precisábase. A xente precisábase para todo. Precisabas as veciñas para parir, para pasar unha engroda, para criar, necesitabas para ir ao lavadoiro e que che axudasen a torcer unha peza grande, non? Como se torcía cada persoa desde un lado, para ir a apañar as patacas, para a matanza, incluso para morrer, para amortallar aos teus difuntos, para mover o cadaleito, a veces pois varios quilómetros. Logo, había unha dependencia material das persoas. E iso, máis aló de que evidentemente a religión marcaba estas cousas, pero é que, de algunha forma, a moral xa estaba aí, os afectos estaban colocados, porque o afecto é coidar. E se nos axudamos para parir, para coidar as nosas crianzas, para somentar o noso alimento, colleitalo. E tamén para transitar ese último camiño da vida, non? A morte, e nos apoiamos nos loitos. Xa hai vínculo afectivo e este é san. E nace dunha dependencia material. O problema é esta idea de liberdade que nace nunha sociedade do benestar onde eu non te preciso nun sentido estricto, e iso nos levou un pouco a deshumanizarnos, non conservar todo o que había neste tipo de coidados, que é o primeiro a responsabilidade, a lealdade á túa comunidade, ao teu grupo, o respecto. É ese afecto que é acompañar as outras persoas na vida. A responsabilidade non é un principio moral. A responsabilidade é unha necesidade humana. O ser humano precisa ser responsable. Porque precisa que as outras persoas tamén o sexan. E isto garante o sentido existencial. Eu son necesaria. Todas as cousas que eu fago no diario son necesarias, logo a miña existencia ten sentido e é necesaria, sentirte necesaria. E tamén esa idea de que existen unhas normas non escritas, que sería esa moral común, permíteche vivir tranquila, maiormente tranquila, porque a maioría das persoas van ser responsables contigo e co común. Se xa non precisamos, eu vou ao supermercado e se non podo ir, chamo e tráenme. A miña supervivencia, por exemplo, o meu alimento, xa non precisa da comunidade nese sentido estricto. Eu poñome enferma, chamo, mandan unha ambulancia, non preciso no sentido estricto. E ademais, empezamos a interiorizar un discurso de eu non preciso a ninguén, como se isto fose liberdade.
Mais no eu non preciso a ninguén. Hai unha deshumanización que comeza por min, que é non recoñecer as miñas necesidades emocionais e afectivas como a ser humano. Logo xa me deshumanizo. E aquí é onde a sociedade líquida transformou iso que debería de ser afecto e coidado, que ademais agora serían liberdade, porque eu podería elexir libremente con quen me relaciono, que esta é a teoría sueca do amor, non? Porque non a necesito nun sentido estricto. Así que isto debería de darme liberdade. Pero se eu empezo con que non necesito, sin recoñecer a necesidade de coidados que todos os seres humanos temos, de coidados afectivos, aí hai deshumanización e aí rómpese co moral. E a min, por exemplo, paréceme inadmisible cando alguén xustifica unha deslealdade a unha amiga, compañeira de traballo, este tipo de cousas, e a xustifica desde non sei exactamente desde onde, porque para min eso sí que ten que ver con eses valores básicos que, ademais, na filosofía houbo quen os enumerou, Kant mesmo, non? Enumerou eses valores que teñen que ver co humano e que deberían de ser para ti inviolables. Porque cando ti non eres respectuosa, eres desleal, non amosas gratitude coas outras persoas, estás transgredindo a túa propia moral que debías ter, pero aí é onde o que decía a miña amiga. As persoas non coñecen os límites da súa moral. Esta idea de que estás comportándote como un ser deshumanizado, chamándolle a eso liberdade, sendo irresponsable, é dicir, faltando a unha necesidade humana que só ti podes cubrir contigo, e a iso chamas de liberdade. Mas non é certo, porque unha persoa, para ser libre, ten que ser responsable de si, logo responsable dos seus actos. E aí é onde eu vexo que a xente falla. Un exemplo que ás veces vexo, cando alguén di tal cosa, joder, como te pasaches, ostra, porque ela é moi boa persoa e fixo estas cousas por ti. Eu non llo pedín. Case un desprezo a humanidade de outra persoa, a esa moral transformada en ética, que decide ser respectuosa e responsable co que fai para facer o ben a outras persoas. E que é unha forma elevadísima de afecto, que é esa empatía e esa compaixón, ¿sí?, que te move a buscar o benestar de outras persoas. E que ao mesmo tempo é algo que faz cubrindo unha necesidade humana túa, que é a de ser responsable. É un pouco elaborado, pero eu sí que pensei, e creo que sí, que temos un problema de crise moral que ademais é destructiva porque comeza porque as persoas se deshumanizan elas mesmas. A liberdade, que sempre require desobediencia, eu, por exemplo, creo que temos que desobedecer esa mensaxe de falsa liberdade de eu non preciso. A liberdade non é facer o que queres. A liberdade ten que ver coa moral, cos teus valores, e é saber que non se pode permitir. E ti saber que non se pode permitir, se ti interiorizas isto, ti tampouco non lo vas facer a ninguén. É que é así. E iso é esa bondade,
revolucionaria eses afectos revolucionarios que van contra o establecido e contra o que se convertiu en norma e que te fai escrava desa suposta liberdade. E que ese é o gran paradoxo.